Ola a todos e a todas. Comezamos un novo curso, novas caras, nova estación e máis diversión no noso cole. En 3 anos temos novos compis, pero tamén noutras aulas. E tamén temos novos profes. Orgánico de sexto falaron coa directora Raquel, con Alex, mestre en prácticas, e Lucía, nova profe no centro. Estamos aquí no inicio do curso coa directora Raquel e vamos falar con ela. Hola, Raquel. Hola. Que tal empezou o curso? Pois moi ben, a verdade con moitos alumnos novos este curso que veñen de outros coles, entonces estamos moi contentos porque está o cole, pois eso, cheo de alumnos que o que nos gusta, moi ilusionados e moi contentos. Gustache ser a directora do colexio? Sí, gústame ser mestra e ser directora, as dúas cousas, porque, bueno, sendo mestra, pois, tes a túa tutoría, atendes aos teus alumnos, non, as súas necesidades, e sendo directora, pois é un pouco a organización de todo o centro, non? Non só da miña tutoría, de todo o centro. Entonces é un traballo moi bonito, porque cada día é distinto, ademais, cada semana van sucedendo cousas distintas, é moi bonito. Moitas grazas. Un dos profesores máis antigos do colexio. Hola, Manuel. Despois de tantos anos, sigues tenendo forzas para empezar un novo curso? Forzas e máis. Aquí a vida pasa, pero hai que seguir axudando aos alumnos. Motivo temos para que cada rapaz que está con nos transmita a forza que teñen. Aínda que eles a veces teñen poucas, pero eu transmitolle ben, non hai problema. Gracias, Manuel. Imos falar con Alex. Es un alumno de prácticas do noso centro. Hola, Alex. Que tal? Encantado. Está moi ben. Intento aprender o máximo posible de vos e dos profesores. Estou en cuarto. Estou acabando a carreira, no último ano. Que diferencias ves de ser alumno a ser profe? Pois non hai tantas. Os dous aprendemos uns de outros. Entonces non hai tantas ao final. Gracias. Estamos con Lucía, unha que foi hai uns anos estudiante do noso centro e agora é unha mestra máis. Hola, Lucía. Hola, Olga. Que sensación tes ao traballar no mesmo colexio no que estudiaste? Pois moi boa, porque os profes seguen sendo a maioría os mesmos e os novos tamén son moi bons. Estou encantada de estar neste centro. Gustache dar clase? Moito, por eso estudiei Magisterio. Gracias, Lucía. Seguimos informando aquí en Teleludi. Ata logo.